O soterramento da liña de alta tensión de Monte Porreiro está a piques de ver a luz. As obras poderían comezar xa no mes de marzo e prolongarse durante un máximo de 7 meses. O Concello reuniuse xa coa empresa responsable do servizo Unión Fenosa para coordinar o proxecto. Nesa xuntanza, o Executivo local comprometeuse a asinar de xeito inminente un acordo para cederlle á compañía eléctrica a obra civil feita polo Concello, unha intervención baixo terra que se estende ao longo de 680 metros. Esos 680 metros, máis dúas cámaras de empalme, máis 4 arquetas de posta a terra, así como arquetas de comunicación, si as dúas torretas, que aquí no convenio chamanlle apoio 317 pas, é o que o Concello quedou en facer, o que o Concello rematou, e agora, para seguir o procedemento, polo tanto, para soterrar a liña, o que falta é cederllas a Unión Fenosa. Ben, esta cesión vaise a producir, como digo, dun xeito moi breve. Outro proxecto que tamén está avanzando é o futuro aparcadoiro na contorna do polígono do Bao. O Concello xa elaborou un informe para que Costas, a quen pertencen eses terreos, dé o seu visto bo ao proxecto. Dende o Executivo local aseguran ter os deberes feitos neste asunto. A Xunta o que nos pide é que fagamos un informe para ver a idoneidade de que estes terreos sexan utilizados por aparcamentos para, como digo, solicitarlle permiso a Costas. E o Concello que di é que nós non vemos ningún problema, que prosiga a tramitación, pero que a Costas a quen lle compete dar a autorización. Polo tanto, un informe, podemos dicir, favorable para a solicitude formal diante de Costas. A edil de Urbanismo aproveitou para anunciar novas medidas para axilizar os servizos que presta o seu departamento. Acábanse de incorporar 3 novos arquitectos co que se suplen esas vacantes. Tamén está previsto o traslado dos servizos de urbanismo ao novo edificio de Ferreiros, en que polo de agora non está pechado unha data para o cambio. Ademais, tamén se vai crear un servizo de atención telefónica do departamento que busca complementar o servizo de atención presencial xa habitual.